A actual crise económica internacional e o seu impacto evidente na cooperación internacional desenvolvida desde Galicia configuran un momento propicio para reflexionarmos sobre as orientacións estratéxicas do noso esforzo cooperante. Neste sentido, gustaríame chamar a atención sobre unha tendencia moi notable á concentración xeográfica do esforzo cooperante internacional galego nos países de lingua castelá, a pesar isto do establecido na Lei Galega de Cooperación e nos sucesivos plans directores de cooperación, unha tendencia que, se atendemos aos datos do informe de 2010 da Xunta de Galicia, se chega a manifestar nin máis nin menos que na concentración do 80% do esforzo cooperante internacional galego nestes países de lingua castelá, fronte ao 12% que se dirixe aos países de lingua galego-portuguesa. Como é sabido, en Galicia manexamos fluidamente dous idiomas, o galego e o castelán, ambos nos abren portas do punto de vista da facilidade comunicativa en territorios de lingua galego-portuguesa, de lingua castelá. No entanto, como vemos no ámbito da cooperación internacional, parece que preferimos dunha maneira moi evidente un tipo de países en detrimento de outros. Razón esta pola que me gustaría apuntar algúns elementos que poden ser interesantes para promover esa reflexión a que antes facía referencia. En primeiro lugar, precisamente, o evidente. O evidente é que a lingua galega nos abre portas aos países coñecidos como lusófonos, facilitándonos a comunicación a un nivel moi semellante ao do castelán cos países de lingua castelá. Esa facilidade comunicativa, como noutros ámbitos de actividade humana, no ámbito da cooperación internacional, ten unha serie de consecuencias de primeirísima orde. En primeiro lugar, constitúe un elemento para desenvolver unha cooperación internacional máis eficiente, é dicir, relacionármonos no punto de vista da cooperación internacional con países cos que temos facilidade comunicativa significa abaratar custos e, de outro lado, ten un impacto do punto de vista da eficacia, significa maior axilidade, maior rapidez nas comunicacións e significa tamén a posibilidade de chegar a un nivel de complicidade que ben sabemos que moitas veces é determinante para que as actividades conxuntas cheguen a bon porto, sobre todo cando falamos de moitos quilómetros de distancia, de relacións de persoas que están a moitos quilómetros de distancia. Esta facilidade comunicativa chámese aquí a atención para o feito de que nos coloca nunha posición de vantaxe comparativa internacional a que únicamente se pode homologar Portugal. Portugal sendo un país pequeno e, por tanto, cunha capacidade de cooperación internacional limitada que Galicia aquí podería complementar, e insisto, desde unha posición privilexiada que ningún outro país rico do mundo pode igualar. En segundo lugar, convén chamar a atención sobre o feito de que os países lusófonos, e particularmente se centramos a nosa atención, tal como ven defendendo o Fondo Galego de Cooperación Internacional desde o 2007 nos países da África lusófona, estamos falando de países en media e en termos absolutos en xeral e na práctica totalidade dos casos máis pobres que os países de lingua castelá. De tal modo que, habendo necesidade en todos eles e sendo oportuno e necesario colaborar con eles, deberemos priorizar aqueles que máis o necesitan. Por sintetizar este vector, este factor, dunha maneira facilmente perceptible, direi que os 5 países hispanófonos que o ano pasado concentraron 2/3 da axuda galega da Xunta de Galicia, a fonte máis importante de recursos económicos da cooperación internacional no noso país, eses 5 países situaríanse en media nun IDH do 0,63, o que os colocaría nunha posición media 96 segundo o IDH en 2010, mentres que os 5 PALOP en 2010 situaríanse nun índice medio do 0,40, o que os colocaría nunha posición 144 media.
de tal modo, por tanto, que estamos falando de países moi desiguais, a pesar de todo, do punto de vista do desenvolvemento humano. Finalmente, caberá chamar a atención tamén para o feito de que cooperar internacionalmente cos países de lingua galego-portuguesa implica abrir novos espazos para o contacto entre persoas galegas e persoas de outros países de lingua galego-portuguesa e, por tanto, implica abrir oportunidades á visibilización da dimensión internacional, da dimensión de utilidade internacional do idioma galego, sendo este un ataque á liña de flotación do que os filólogos galegos veñen establecendo desde hai moito tempo como un dos problemas fundamentais do idioma galego para a súa normalización, isto é, os prexuizos negativos e moi particularmente aquel prexuizo en virtude do cual se considera que o idioma galego é un idioma inútil para a súa normalización. Por tanto, estaríamos tamén contribuindo ao prestixio e á valorización dun idioma que, como xa dicía Castelao, é extenso e útil.